Xa vimos as ovellas, xa vimos as cabras, quédanos o porco celta, Pachi. Pois imos con Lucas Cabanelas e o seu avó Luis. Buenos días. Que tal, como estades? Aquí estamos. Bueno, vos vides traerlle un rabaño, que imos decir moito entre comiñas, porque sabemos que non son rabaño. Efectivamente, por eso mesmo, a última opción consideramos que vai ser a primeira que vais elegir, porque é unha boa excusa para xuntarte cos teus amigos un fin de semana para facer unha churrascada con unha costilla, cunha panceta, despois os chorizos, o salchichón, e bueno, son produtos que son moi bons de sabor. Qué bueno. ¿Y por qué porco celta? ¿Hay alguna diferencia entre el porco normal y el porco celta? Sí, a principal diferencia que pasa a topar a simple vista son as orellas, que son orellas que teñen caídas hacia o fociño, son moito máis grandes e despois son animales que se crían en extensivo ou semi-extensivo. O color da carne é roxiza, teñen a carne a particularidade que ten é que ten ácidos grasos cardiosaludables e é moi xogosa tamén a hora de cociñala. Ah, qué bien. Imos ver o resumo e que mire tamén, ti fíxate nas orellas do porco celta. A ver, sí, a ver. O porco celta é un animal que se adapta perfectamente á vida no monte. Grazas á súa crianza en liberdade e á súa alimentación natural, os produtos que obtemos del son de excelente calidade gastronómica. Por todo isto, Pachi, este rebaño é unha xoia do patrimonio xenético galego. Me encantan, ¿eh? É que son supercuriosos, sí. Están para comerlos, ¿eh? Nunca los he hecho. E a verdade, pois tamén, Luis, ti estás orgullosísimo do teu neto, que estás aí calado, pero ves de acompañante porque... Tanto, porque lle gusta moito. Tamén eu levo na sangre, porque levo moitos anos loitando cos animais. Tuven de todas clases, pero claro, a carne de porco celta é moi distinta. Po churrasco, e para o chourizo, e po salchichón, é especial. Ademais, o sabor é indiscutible, non hai comparación. Esto es la voz de la experiencia, ¿eh? Sí, ahí tenemos la experiencia. El speech del señor Luis es maravilloso, porque ha tenido de todo y nos está diciendo el por qué. Eu creo que lle gustou, na máis salir unha pantalla, pois quedou alucinado, vamos. Y luego para convivir en la finca con los niños y con todo eso, ¿qué tal? Sin ningún problema. ¿Se adaptan bien? Si, son animales dóciles, pode estar calquer persona que non conozcan. O único problema pode ser cando é a hora do parto que non pode entrar unha persona que non conozcan porque protexen os seus leitos. É normal. Eso está bien, pues si viene alguna a coger algo que pegue un mordisco. Aparte, chámalos e veñen todos, botarlle a comida. Bueno, e isto tamén a vos porque vos coñecen, Terían que ter aí primeiro uns días de coñecemento, Pachi, para que nietos sepan. vean cómo hay que obedecer cuando les llamas. Cuando no viene, digo, mira, así hay que hacer. Aparte, conocen la voz. Home, os vosos xa están criados neso. Ti como pensas que vai de prezo o porco celta? Joder, pues me imagino que será caro, ¿no? Vos nos estamos falando de 15 porcos, non? Son 15 porcos que ainda non están finalizados, como vos comentara Ainda lles falta engorde. Entón estamos falando de que o prezo vai en función de como está o porco. Claro, ainda non está o porco terminado. Claro, ¿cuánto pesa un porco de estos? Ahora máis ou menos estarán nos 60-70 kilos en canal, máis ou menos. E hai que llegar hasta? Poden chegar a 150, pero solemos sacrificar entre 120 e 130 kilos canal. Tens que contar no prezo que ainda non están finalizados de todo. Finalizado 120 por porco. Eu creo que podes botar un pouco máis para arriba. 200 igual, 250, 300. 300, deixámoslo. 300... ¿Cuántos son? Son 15. 15 porcos, 300. Yo creo que podemos dar igual algo más. 350 nos dan por porco. Veña, 350. 350 por porco. Ímolo ver. O porco celta é unha das grandes xoias do noso patrimonio gandeiro. Criados en liberdade e adaptados ao monte, cada exemplar desta impoñente raza ten un valor que anda nos 400 euros. Xa que logo, esta grea de 15 cabezas chegada dende Cenlle ten un prezo final de 6.000 euros. Ya le quería yo quitar 50 eurillos a Luis y a Lucas. Que meterlos, hai que meterlos. Pero bueno, mellor aproximado que os outros, sí, mellor. Es un precio muy razonable. Pero siendo el Bilbao tampoco me va a tirar para atrás, ¿no? Por el precio, ¿no? Siendo el Bilbao, pues, si hay que pagar 30, hasta se paga 40 y no discutimos. Sabes facer chourizos? No. Pues tienes que saber facer chourizo, Pachi. Ahora Luis, que le veo jubilado, me lo llevo conmigo ahí unos días a... Efectivamente. Non hai problema, Pachi simplemente ten que avisarnos e facemos rapidamente un lote de costilla e de chuletas e sen problema ningún. El que poña a barbacoa, vamos ali facelo. Eso hai que probalo para poder saborealo ben e dicir, é verdade que esta carne ten outro sabor.
Yo a usted le veo buena persona, creo que no me está engañando, creo que me está diciendo la verdad. No, no. Pero es verdad que hay que probarlo. Entonces, Pachi dará más razón. Pero vámoslo ver e xa verás, como ver. no vídeo dese día que eu fun coñecer sí. estes porcos, xa verás o espectacular, o espectáculo de A sitio ver que qué vistas teñen. tienen. Hola, Lucas, buenos días. Luis. Que tal? A ver, eu tive a idea de que Pachi Salinas leve para Euskadi porcos celtas, como unha opción. Entón, vos como vedes? Vemos ben a ver que lle parece que a explotación que temos aquí montada en Ormo. Cantos tedes? Aquí temos por un lado uns 15 animais de cebo e despois temos un par de reproductoras para 3 tercebos. Bueno, pois eu quero velos xa. Vamos para dentro, entonces. A ver que me parecen. Detrás miña hai un lote de porcos dunhos 15 animais, no cal podemos encontrar as 3 variedades de porco celta, a santaguesa, a barcina e a carballina, que principalmente a súa principal diferencia é a capa que cubre o seu corpo, o seu color, a súa pigmentación e demais. É fundamental o que poder ver a continuación a tranquilidade que nos rodea, totalmente estamos en armonía, o traballo moi sinxelo, simplemente chegar aquí polas mañás, darlle a súa comida. Os porcos comen nesa primeira toma e posteriormente están durante todo o día recorrendo todo o perímetro do peche no que están guardados. O principal que máis chama a atención son as orellas, que lle colgan hasta o fuciño. Despois o que non se ve hasta que o probas é a jugosidade da carne e o color roxizo que é totalmente diferente ao porco branco. E despois que están totalmente en liberdade. É unha carne moito máis xugosa, moito máis sana e moi apetecible. A xente que proba vai volver a repetir de novamente. Por destes porcos temos material salado, o sea que son lacos salados, cachuchas, logo temos tamén en fresco, como poden ser chuletas de agulla, de lomo, temos tamén os lacos que están moi bons pasalos no forno de leña, e despois a maiores tamén facemos todo tipo de embutidos, salchichóns, chourizos picantes, un pouquiño de todo. O porco celta, a destacar sobre a cabra galega ou ovella galega, sí que é certo que é menos selectivo a hora de alimentarse. Podemos conseguir que abarque quizáis máis zonas do terreno que non conseguirían acadar estes animales. E incluso se está utilizando últimamente en comunidade de montes nas que está demostrado que tras o seu pastoreo consiguen reverdecer por completo coberturas vegetales. A nosa andadura comezámoslo no ano 2019, no cal o meu abuelo axudoume nos comenzos ali na explotación que tiñamos en San Amaro. O neto quixo fer unha explotación, entonces eu teño unha finca ali ao lado da casa, entonces dixenlle eu, bueno, pois mira, tráenos para aquí, faemos aquí unha explotación ao teu gusto, e durante 4 anos estuvenlle coidando eu ali os cerdos. Como en todas as casas do rural galego, tanto os meus avós paternos como os meus avós maternos tiñan cochos nas casas e sempre se facía matanza en cada casa. Gustoulle sempre eso, por eso tiña esa ilusión e entonces hubo que axudalo. Hai que apoyalo, porque é unha idea que ten cariño, quérelle, e así é a ilusión. É un neto, é un amigo, compañeiro, é o todo. É o favorito. Vai nos levar casi seguro unha vez que proba os chourizos. Entonces, por eso, a calidad deste material dos porcos é indiscutible.